Os inicios do cómic moderno galego. O peso de Castelao na banda deseñada non será tanto estilístico ou formal como de ímpeto creativo e de compromiso artístico coa terra, tal como ocorre co rexurdir do cómic en Galicia nos anos 70. Nesa década aparecen novos traballos de compromiso social e político galeguista que adoptan o cómic dende unha ampla cultura artística. Un destes exemplos é Reimundo Patiño, que en coa serie de serigrafías O home que falaba Begliota se considera o pai do cómic moderno galego. A obra adaptouse para a súa publicación anos máis tarde e foi finalmente publicada en forma de cómic, cambiando o Begliota por Arameo. Outro pai da banda deseñada moderna é Xaquín Marín, de quen podemos ver na mostra unha viñeta do seu famoso personaxe Gaspariño, así como unha páxina da súa homenaxe a Reimundo Patiño, chamada A conta atrás. Nos 70 aparece tamén a primeira revista de banda deseñada galega, A Cova das Choias, con firmas como Xesús Chichi Campos ou Xosé Díaz. O seu espírito é contestatario, galeguista e underground. A finais dos 70 aparece a figura de Miguel Anxo Prado, o máis importante autor de cómics galego, do que se mostran exemplos de distintas épocas.